que isto non é o papo fumeguismo, que isto é o Partido Socialista do Carballiño, con moita xente detrás. E creo que nin siquiera Pachi tuvo esa soberbia xamais. Se cadra teria dereito a tela, e nin siquiera Pachi chegou nunca xamais a ese grado nin parecido de soberbia. Entonces, bueno, que Paco fale de listas está moi ben. Que Paco me tivera preguntado a min antes de chegar a firmar isto, estaría moito millor. E sobre todo, que a política se faga conforme a certezas e cousas serias, en vez de conforme a rumores, facendo política de taberna, como digo moitas veces, que é o que acaba con moitas das iniciativas que se toman no Carballiño, por decirlo de alguma maneira. Creo que é un erro, creo que hai que ser máis riguroso e máis serio, sinceramente. Do decreto especifica concretamente os motivos polos que toma descuento, non? Sí, de falta de confianza. Non, o decreto non di nada de eso, pero ten que decir, o alcalde non necesita ni unha sola razón para quitar as competencias, porque tamén hai que las dá, por suposto. Pero o alcalde conforma un equipo en principio. O alcalde non ten que dar unha razón para eso. A razón teña que dar a sociedade, a razón teña que dar min, por suposto, que levo 8 anos traballando aí ao pé con él, e sacando as castañas de lume moitas veces. Isto é o que sería de agardar. Deberse pedir explicacións ao respecto. Isto non facendo aquí. Estou dicindo que recapacite. Estou dicindo que razone, que se dé conta do absurdo que é isto, do daño que está facendo.